O BNG denuncia unha serie de carencias estruturais que limitan o uso do local de ensaio, entre elas a mala ventilación das instalacións emprazadas nun soto ou a escasa iluminación, deficiencias que din se ven agravadas ante a falla de mantemento. Hai unhas carencias estruturais no propio local, ao estar nun soto ten moita humedade, non ten servicio, ten unha nula ventilación, unha deficiente iluminación, e iso fai que os locales, que os ensaios pois sexan, en fin, en un ambiente que non é moi adecuado. E por outra parte, hai unha serie de deficiencias no equipamento do local. Nesta moción fanse eco das numerosas queixas formuladas polos músicos do municipio, que demandan unha mellora nas condicións das instalacións para poder facer un uso xeitado delas. Alguén en silla de rodas non pode entrar, nin alguén que teña dificultades motrices. Por outra parte, algúns dos amplis de guitarra tiñan outro non funciona, só hai un micro, non hai suficiente potencia de sonido como para que non opaque a batería. A batería agora mesmo non sei se ten nin bombo, creo que só ten unha caixa, é dicir, non hai batería como tal, non hai ventilación. Cando entrábamos tiñamos a sensación de que nos iba a dar unha pulmonía ou algo polo estilo, porque afogábache, sabías que había hongos no aire. Ademais dos problemas cos equipos, os seus usuarios denuncian que carece de baños. Pois que carece de cousas básicas como é un cuarto de baño, que temos que ir ao bar de enfrente ou despois se mexamos pola calle ainda culpa nosa. A parte da humidade desborda dentro e cando entras ali o deshumidificador habitualmente está abarrotado e pode levar ali meses sin que nadie vai ao baño, que non hai nadie que se encargue de sacalo.